Bueno, pois gracias Mario pola presentación e boas tardes a todos. Como ben dixo María, eu vou vos contar o que facemos o que estiven facendo un pouco con terremotos, con datos de terremotos e con R. Vale, para contarvos un pouco que facemos, sinto dicirvos que teño que contarvos un pouco do meu ámbito que é a estatística. Entón, a análise de terremotos pode facerse desde distintas perspectivas. No caso de estatística se utilizan as técnicas de procesos puntuais. Vale? Os procesos puntuais analizan estruturas xeométricas de patróns formados por obxetos, que se denominan eventos, en que están distribuídos nunha, dúas ou tres dimensións. En xeral, esa dimensión podría ser calquera, pero como nos ceñimos a un caso real, pois unha, dúas ou tres. Para que vos fagades unha idea, os procesos puntuais caracterízanse porque a localización dos eventos é aleatoria e que non sabemos onde van a ocorrer. Tampouco sabemos o número total de eventos que temos. En xeral, o dominio ou a rexión de observación é acotada e, ademais, podemos ter información adicional a través de marcas ou covariables. A principal diferencia entre unha marca e unha covariable é que, por exemplo, imaginai-vos no caso dos terremotos, que é o que vos vou contar, as marcas é calquera información relativa ao propio evento, é dicir, que para que haxa unha marca ten que haber un evento sobre o que se mira, por exemplo, o caso das magnitudes nos terremotos. Sin embargo, unha covariable é calquera outro tipo de información que teñamos en toda a rexión de observación sin necesidade de que haxa un evento, como podería ser, pois, algunha determinada composición do solo, por exemplo, no caso dos terremotos, ou calquera outra variable que podamos medir sin necesidade de que ocurra un terremoto en si mesmo. Ben, pois os procesos puntuais se caracterizan, hai varias funcións que os caracterizan, a principal, a máis empregada, é a función de intensidade. Para os que coñezades a densidade é moi parecida, de feito difire dela nunha constante, é máis ou menos a idea a mesma. A intensidade o que mide é o número de eventos por unidade de área. Podedes ver aí, ese é un mapa, recoñezo que na gráfica da dereita non se ve moi ben, pero hai un mapa de Xapón por aí debaixo, e os puntos son terremotos que ocorreron despois dun gran terremoto que houve no ano 2003. E o que vedes na gráfica da esquerda é unha estimación da intensidade para ese conxunto de datos. Como veredes, esa gráfica da función de intensidade ten valores, neste caso a escala é de rosas e azuis, nos rosas é os valores máis altos, onde hai máis puntos, e os azuis onde hai máis. Ben, pois o modelo paramétrico que nos estudamos dos terremotos é o que se denomina ETAS polas siglas en inglés, Earthquake Type Aftershock Sequence. Para entender un pouco o que vos vou contar, pois simplemente tede presente que os datos de terremotos que nos baraxamos son estas cuaternas, onde x sui y sui son longitude e latitude, o m sui é a magnitude e o t sui é o instante temporal, porque empregamos datos espaciotemporales. Ben, pois este é o modelo paramétrico, non vos asustedes, é así un pouco complexo, pero a idea básica é que os terremotos se xeran como por xeracións de pais e fillos. Entón temos unha xeración base, unha xeración cero, denominada background xeralmente, que neste caso o modelo que postula é que é unha Poisson homoxénea, é dicir, que os eventos se distribúen de xeito uniforme en toda a rexión, cubrindo toda a rexión, e logo a partir deles se xeran unha serie de fillos. Vale? Entón, as magnitudes dos terremotos son unha distribución exponencial cunha serie de parámetros que non vou detallar, pero que basicamente o que din é que a medida que aumenta a magnitude, o número de eventos con esas magnitudes altas son menos. O background, como vos dicía, é un proceso de Poisson homoxéneo, e logo a xeración dos fillos hai que xerar, as magnitudes que seguen sendo exponenciais, e logo temos a componente temporal e a componente espacial. A componente temporal ten esa función de densidade que vedes aí, e que nos empregamos con R para xerar a componente temporal, e que mide o tempo entre eventos entre un pai e un fillo. Entón, como esa función neste caso, para xerar eses datos, o que empregamos é o método da inversión e programámoslo con R. Por suposto, hai unha serie de parámetros que hai que definir. E a componente espacial é tamén bastante complexa, pero en resume, esa fórmula que tedes aí simplemente di que os fillos se xeran a partir de un terremoto pai nunha zona xeográfica que é unha elipse centrada nese pai, vale? Entón, basicamente, según nos alonxamos dese primeiro evento, o número de eventos que ocorren canto máis lonxe estén, menos serán e menor magnitude terán. Bueno, pois resulta que este modelo ten 11 parámetros. Entón, nós o que queríamos era analizar cal era a influencia deses parámetros sobre o resultado final. Para eso o que fixemos é simular con R catálogos de terremotos, catálogo de calquera conxunto de terremotos que teñamos. Claro, se quixéramos analizar, o primeiro que se nos ocurre a calquera para analizar os parámetros, pois fixamos 10 parámetros, vamos modificando un e así con todas as combinacións posibles.
Que ocorre que eso con 11 parámetros pois non é moi viable. Entón o que usamos é o que se denomina un emulador, que tamén programamos en R. Emulador é unha traducción que fixen eu así un pouco literal do inglés, así que igual non se lle chama así, pero vale lo creer. Entón, o emulador que é un modelo estadístico que aproxima a simulación, vale? A simulación é exacta, nos llevamos uns parámetros input de entrada e nos devolve unhas variables de saída. Pois o emulador o que fai é unha aproximación deses resultados. Simplificado, é dicir, lle leva moitísimo menos tempo, porque xa nun catálogo de terremotos leva para entre medio minuto e 6 minutos para cada unha das xeracións, o que fai que para catálogos de terremotos de entre 6.000 e 30.000 eventos, pois sexa bastante costoso computacionalmente. Estes emuladores emplegan procesos gaussianos e basicamente o que se fai é unha especie de modelo de regresión bastante complicado. O que pasa é que os emuladores funcionan, obviamente non funcionan gracias ao aire, o que lle hai que pasar é unha certa información da simulación. Entón, lle pasamos unhos cantos valores dos parámetros de entrada e de saída para os que sí corremos a simulación de xeito exacto e a partir deles aproxima os restantes. Ese conxunto de puntos, ese conxunto de valores de entrada que nos escollemos para simular, hai nos que escoller suficientemente ben para que cubran todo o rango dos parámetros. E aí, basicamente, nos implementamos dous métodos. Un é o Lighting Hypercube Sampling, que é un método clásico, que hai un paquete en R que o permite facer, nos permite escoller estes puntos deste xeito no cubo unidade ou no cadrado unidade, na dimensión que sexa, e logo rescalalos os rangos correspondentes aos nosos parámetros. Logo existe outro código que é o Mutual Information for Computer Experiments, que é de Beck e Gilas do 2015. Sí que é certo que este non está en R o código, está en Python, entón ou ben linkamos R con Python ou ben traspasamos o código de Python a R. Vale. Bueno, o emulador simplemente vos quería poñer aquí para que virades un pouco complicado, pero simplemente o que facemos é que temos o resultado desa simulación, temos os valores de entrada, temos as variables de saída, medimos varias medidas, valga a redundancia. Por exemplo, o tempo entre eventos é algo que se soe utilizar para caracterizar os terremotos ou a distancia entre eventos tamén. E todos esos datos son os que lle pasamos xunto con outras variables para definir o modelo de regresión que vedes todo por aquí. E a partir deso obtemos unha serie de resultados numéricos e tamén os resultados gráficos que vos quería ensinar. Este é para o tempo entre eventos e como vedes, os parámetros aí están todos recentrados no cero para que apareceran na mesma gráfica, pero que vedes é que non se chega a ver ben, espero que sí. A liña vermella é un dos parámetros mu e a liña naranxa é outro parámetro a, e o que vedes é que a medida que incrementamos a variable, o valor do parámetro, a variable resposta diminúe. Vale, dicir que o tempo entre eventos sería menor a medida que eses dous parámetros aumentan. Por suposto, tamén quixemos analizar non só a influencia independentemente de cada un dos parámetros, sino, por exemplo, con pares de parámetros, e tamén o podemos facer con R, de xeito que o que tedes é unha especie de superficie de regresión, non é exactamente eso, pero para que vos fagades unha idea, o que nos di Z sería a variable resposta, a variable tempo entre eventos, e o que vedes aí é o plano dos parámetros A e gamma de dous deles, e, aquí é simplemente cos puntos de mostraxe, vale, a proxección. Sen máis, pois, estas son as referencias dos paquetes, algún dos paquetes que empregamos, grazas pola vosa atención. Dime. Para que no te escapes así. No, es solo una observación. Hablas de que tiene un coste computacional muy alto en tiempo. Entiendo que hablas de ordenadores estándares, o estamos hablando de... Bueno, o do CESGA non é estándar e tamén lle leva moito tempo. A eso me refería, o sea, sí, si estamos hablando de... Sí, intentamos, parte desto foi o que fixen estando de estancia en Inglaterra e teñen un ordenador de feito máis grande que o do CESGA e non é viable correr, o sea, esas simulacións levarían anos. Non o podes facer. Anos para cubrir o rango de todos os parámetros. Se tuveremos modelos con menos parámetros, por suposto, se podría facer, pero se non, para un solo catálogo, que con un catálogo non faz nada, lle levaría mellor, pois, 2 días xerar todos os eventos ou algo así, o sea, non era viable. Pero es que eso me parecía, que yo creo que eso es un tiempo computacional enorme en máquinas grandes. E tú hablabas de minutos e non me cuadraba con que fuera... No, por xeración, sí, díxeno por xeración, igual non foi moi acertado decirlo por xeración, pero non, lle leva, o sea, e de feito correlo no... Eu intentei empezar correndo no meu portátil e, pues, no. Gracias. Gracias.